Agora que voltou á ensinanza, como ve o alumnado de hoxe en día? Máis que ver o alumnado de hoxe en día, vexo a sociedade, porque o alumnado son os fillos dos seus pais. Ao final, somos todos fillos dos nosos pais. E o que vexo reflexado en actitudes ou en hábitos do alumnado unha evolución na sociedade. Vexo que cada vez máis os pais vexo que os pais actúan cada vez menos como pais, no sentido de axudar a criar aos fillos. Dá a impresión de que naturalmente hai casos e casos, pero vexo unha gran abundancia de alumnos e alumnas en que os pais non fixeron un traballo que é molestarse en dicir ti non podes facer isto, ti non debes facer isto, e iso supón un esforzo de dicir unha vez e outra e manterse un pouco firme neso. Teño a impresión de que moitos pais e nais pensan que con alimentar os fillos e con vestilos e que despois que con iso xa os seus fillos son os reis do mundo, non hai que aprender máis nada porque os nenos teñen sempre a razón e logo o que haxa de darlle de porlle límites ou de educación corresponde no colexo ou no instituto. Iso é unha impresión que teño e dá a impresión de que cada vez máis abunda ese comportamento por parte dos pais. E logo vexo tamén transformación no campo dos profesores. Vexo os profesores amedrentados cada vez máis en dúas direccións. Por un lado, polo alumnado e logo por outro lado, polas autoridades. E vexo con preocupación isto. Son dous cambios que vin despois de pasar 16 anos fora desta profesión. É unha profesión que cambiou moito nestes anos. Nunhas cousas para ben, pero noutras para mal.